E Adrián tomou ao pé da letra as indicacións de Pilar para non tensarse. Pois cando estive en Malta, pasoume maravilla. É unha isla, pero maravillosa. Te dicho moito por ali, non? Por Malta. A ver, Pili, que andas agallando aí? Acabo de se llevar aí a pancha, así como te digo, a ti que me vas encando, sabes, que escape é mal. Vale, pois botes un ollo a pancha. Bueno, vos teño máis ben os dous. E ás veces como o sol non chega, pega un cabrón. Pedro veume decir tamén que soltou a pancha por aquí e que a vixilaxe. Para un pouco, que faz como rapaces estes que non paran, e logo ainda chega roza que... Sí, eu ainda vou entretener máis, mira como estés, a ver se faz mover algo, porque eu penso que xa levades ben tempo por aí, que eu cada vez que paso sempre estabas comendo, bebendo ou jantar. Home, é que se ligou só. Outro que se estresa, estábamos aí tomando algo e xa nos dixo a todos que había que ponerse a traballar e faena. A sensación de desleixo no lugar do Pazo comeza a ser palpável non só por Rosa, senón tamén polos veciños, algo que fixo activar de novo o sentido da responsabilidade de Laira. Pedro xa nos botou unha indirecta, eu xa le mantei e comecei a facer cousas. Os demais non sei se entenderon ou non. Porén, o xefe de obra non parecen alterarlle os eufemismos. Que, tú que? Que queres? Ver? Non sei, habrá que fazer algo. Foiches pola máquina de pintar? Non fui pola máquina de pintar, non. Mas fala. Pois ni mirou para min. Quedou aí tirado así para atrás, falando ao aire. Claro que me preguntas. Rosa non dixo que había que ir pola máquina. Vas que ir pola máquina ou que? Pois que me preguntas? A ver, eu pregunto a ti que lle pregunto ao Pano. E a parte que lle dixen o de ir pola máquina, e xa me dixo. Vai tú, non? Tal. Eu tipo ao sol. A ver, levas xa un lote de obras, e teño que estar sempre encima de tú. Dan sabrá xa o que hai que Sí, facer. claro, teño que ir eu. No, tú descansa aí, que estás moi ben descansando, tío. Já vou pola máquina, non te Pois veña, preocupes. espabila, que xa tiña que estar aquí. Cando se pon así en modo caprichoso, é mellor deixalo que quede aí na pala a ver se dá, non sei, se dá un golpe de calor ou algo. Collín as chaves e arranquei por ela, que non me costa ningún traballo. Desde logo, teño sorte, teño moita sorte con Pedro e con Monse, que me axudan en todo. E traen pa aquí a pancha, ora debe estar cansadinha, está ali descansando. Ou non? Pero aquilo non é a pancha. Ai, non é a pancha, debe de ser ela. E desapareceu a pancha. Pancha! Pancha! Ai, o Pedro, mira que berrei por ela. Pancha, pancha, pero nada. Pancha! Anda Pili toda nerviosa aí para leira adiante buscando a pancha. Pero onde se meteu esta... Disteime moito que non a topaba por ningún sitio. Monse, que disgusto teño. E logo, non deixa pancha por ningún lado. Como que non deixa pancha? Non, mi madre querida, o Pedro e a Monse matan. É que confundinha, Monse, non sei, puxetes ali, non sei que puxetes. Sí, un rolo pa que coman. Sei que xa non ve un pimiento, pero confundí o rolo que estaba no medio da leira coa pancha. Pois estuve mirando, como unha tonta, pensei que era a pancha, me conta que non, din a volta así pola cinta, por abaixo non a vexo. Pero Pido, xa te dixemos que lle botaras un ollo. Quen sabe para onde foi, igual atopou un poni por aí, non sei. Nós vamos ter que buscala. Fun avisar a Monse e claro, e Monse me chamou a atención e ala fomos as dúas a buscala. Pois eu vina por ali e logo como sentei-me ali, pois confundila co rolo, hasta que me din conta. Si, de que é máis oscura, claro. Ai, sí. Ela se ten día libre, pois marcha, porque busca de comer, busca sombra, busca algo de erva, busca non está esperando por nos ali que lle vayamos dar nada. Está aí, non é esa pancha. Pili, que non, pero ti non ves. Non ve un pimiento, verdad que non ve un pimiento? Non é. Non, esos son os cabalos, que esa non é a pancha. Non. Confundín a pancha cun cadal. O que non se perdeu pola leira, desde logo, foi o bo de Adrián. Pero tú, estás de coña ou que? Claro, ti onde foiches pola máquina? É o tipo sigue aí na máquina sentado, pero levas aí 3 horas. E que queres que faga? Eu estou aquí estudando a realidade da obra. Tío, pois vai recortando, vai cintando as ventanas. Xa está todo recortado. Hai cousas que fazer. Pois veña, non está a máquina, pois ponte a pintar, xa que tanto se preocupa, pinta. E ainda me di que me poña a pintar. Bueno, non lle solto unha porque Dios non o quero. Tú estás de coña, mira, a máquina deixo xa aquí. Fai o que queiras, e amañate con Rosa, eu vou levar o meu. E amañate. Eu deixei a máquina aí ao lado da pá, e cando lle apetece a colla que se poña a pintar. Eu non vou facer. Ao final ainda vou ter que pintar eu a casa. Xa estou de traballar hasta o caralho.
Moita enerxía negativa hai aquí. O obxectivo de Adrián de descansar durante os 5 días veuse alterado pola obriga de pintar unha vivenda que xa sabía que tiña que pintar. Unha mágoa. Pero a pele non ves un pimiento. A ver, Ai, sí, pero non, se eu... A ver, a Pancha estaba ali, eu sentei Pero- naquelas madeiras e mirei a finca toda pa ali e salín pa baixo por si salira. vai que mirar para todos os lados. O mellor estaba deitada entre as ervas están altas e non a veu. Pois non Pancha. vexo, non vexo un Que? pemento. E volvemos pa a leira e estaba tan tranquila pastando. A erva está tan alta que nin se ve. Pregunté a Pila a ver hasta dónde quería que chegara a pérgola. La prefería que cubrira a porta tamén. E xusto fixemos o burato para poñer o piar, atopamos un tubo e a máquina pois rompeu. Creo que deches onde non é. Non podemos máis que romper tubos, tío. Xusto tan donde temos que picar. Pois nada, hai que mirar onde ven e patalo listo. E agora pois comenzarán os problemas. E toda a paz que levábamos pois ao lixo. Ainda lle estamos facendo un favor a Pili. Mira tú que estás aí na Pero cansan sai que non limpes esta arqueta, no yo. Pois a mí non se me atasca nada. Joder, A auga vai pola terra e como ven a da traída, polo monte abaixo. pero aquí este é onde os aguas, aquí era imposible que trajar agua. Tomade con calma, tomade con calma. Queredes tomar algo? No, Ahora non que hai que amañar isto, que... Bueno, menos mal que ainda o rompimos que... Bueno, polo menos ainda soupemos que estaba a arqueta chea de terra que da che limpa por uns cantos anos. Non é mal que non veña ben.